8 anos de conservatorio para acabar aquí. Presentar unha gala como esta é o traballo máis difícil que me ten tocado desde que son alumna do Colmeiro. Pois eu podo darche algúns conselliños útiles. Si, home, que ti é moi famoso pola tua rapidez de enxenio. Pois, sí, eu aprendí cos millores. Os mellores? E quenes son, logo? Por dos nosos profesores, esos grandes oradores que escoitamos cada mañá. Si, en cada clase teñen unha chispa, un sentido de humor descomunal. E logo non? Que ten máis sentido de humor que Poche Cociña? Pois o dúo balada casada teñen o seu puntiño. Bueno, eu prefiro o humor inglés de Elena e Chus Pouso. Estades me dando razón, estamos rodeados de grandes actores cómicos. O malo é que eles queren que os tomemos en serio. Bueno, non tanto. Só que parezamos estar atendendo, especialmente Poche. Ainda que agora é moito máis doado, onde que temos proxectores, as clases son máis entretidas. Dende logo, os profesores son como directores de cine. Si yo, preparan os PowerPoint aí que son obras de arte. E o ben que fala, debían chamar unha xunta para solucionar os problemas do país. Da xunta non, muller, de Madrid directamente, que estes acaban coa crise en 2 semanas. Hai que ver, compañeiras, cantas tonterías sois capaces de dicir por minuto. Se falou inteligente. Ai, Pedro, que guapo te coscando estás tan serio. Sí, parece George Clooney vendendo un expreso. A ver, señoritas, que estamos aquí para presentar o videoclip. Ai, sí, non o sabía, Peter. Veña, poñámonos a presentar, que a xente está esperando a saber quen son os gañadores. Bueno, de acordo. E por onde empezamos? Eu creo que o mellor será comenzar co premio para a mellor actriz. Total, por non ir levar. Mira quen falou, o gran actor. Ti que te crees, George Clooney? En fin, vexamos o sobre dos nominados. Sí, bueno, por aí está o sobre. A quen vai entregar o premio? Pois que suba unha gran actriz. Por exemplo, a profesora Chus Pouso. Un aplauso para ela. Okay, and the winner is Spanish. Mellor actriz, Rebeca Sesto. Unhas palabras. Bueno, gracias a Nerea, ao xurado e enhorabuena para todos os que vos graduades hoxe. Bueno, este premio seguro que non o levamos nós, Nerea. Dende logo que non, pero este de aquí tampouco, xa verás. Se non me dan a mí, é que os do xurado non entenden do meu gran traballo interpretativo. Tampouco exaxeres, Pedro, que hai fenómenos das pantallas máis grande que a ti. Sí, pero ninguén finxe como a mí. Entón, finxías cando dicías que me amabas. Non, Pedro. O meu amor por ti, sabes que é sincero. Xa, dende que chegamos ao Colmeiro, que sois para mí. Compañeiros, que están esperando que presentemos? Entón, que premio toca agora, mulleriña? O de mellor actor. Ah, o meu. Será pesado. Quen entrega o premio? Algún propio con datos interpretativas. Como que? Soy nuevo. Javier Poch.
Ben merecido. O gañador é Luis Valo. Pois, moitas gracias de parte de mi irmão. Son moitas gracias a él, que ele é o que fixo todo, verdad? Agora sí, compañeros, chegou o meu momento. E non me amaste declarar a mí, como ves, xa? Segue soñando, Pipe. É hora de entregar o premio Videohit ao mellor bestiario. Creo que está claro que había. Hai acaso outra máis elegante que a mí? Non, nadie leva a moda de Cerbaña como a ti, muller. Que saberás ti, ignorante, que confundes unha blazer cun fular. O que? Veña, compañeiros, que o premio non vai diso. Vai quen vestiu mellor os seus actores. A quen pode entregar un premio tan fashion? Pois unha profesora elegante, sofisticada, cosmopolita, alguén con moito mundo. Pois se ten que ter moito mundo, que sexa unha profe de xeografía. Que chispa ter, vea. Además de guapa, corrente. Vas trabear no intermedio, de mellor. Cala, home, que ti vas a acabar en Touriñande, a Cañonciño, que tes menos gracia que Mariano Rajoy imitando a José Mota. Veña, compañeros, démoslle un aplauso a Andrea Ricoy. Premio a mellor vestiario, Laura Castiñeiras. O micro, para que está. Que moitas gracias a todos os que me deron o premio e gracias ao que me axudaron. Como se está poñendo a noite, Xa saíron 3 premios. E ainda quedan outros 4. Son 7. Exacto! Mira, es unha calculadora humana. E ti és o meu combustible. Que queres que me prenda o lume? Queres que te dé un martillazo co micrófono? Sígame con algo así más dulce, más íntimo. Ese era divertido, que falo. Pero a ver, que vades calar unha vez. Tenemos que presentar o vídeo a mellor montaxe. Pois a que mellor monta esa vela, ten un caballo. Ai, se quer un burro pode levarte a ti. Que non se trata disso. Trátase de saber quen máis nexe mellor o programa de vídeo. Entón, eso teño que chupar. Que vais ter ti, ó, que vais ter ti. E quen trae este premio tan técnico? Pois que suba un profesional do asunto do cine, digo eu. Pois entón que súbaseme o xa non vedes que é o director do Festival de Animao do Buir Ramón María Llero Ulloa. Por favor, Severiano. Un aplauso para ele. Bueno, o premio ao mellor montaxe é para Beatriz Espiño por Il Mondo Va Ben. Unhas palabras, Bea. Pois, non sei que decir, que
que moitas gracias e que, nada, facer videoclips que está el chollazo. Esta gala está que arde, compañeros. Xa dixi eu, tiro notas no carro de tela. Sácate de diante, Pedro, que non respondo. Vai a dar un chisquillo máis, miña rula, que depois xa falamos, xa tratamos aí. Que ademais, imos cenar no Richard. O que? Eu pensei que cenábamos no Ricardo. Pode ser, non, muller, pero non te acordas cando estuvemos en Babi, ali, naquelas noites máis entuguecer, na catedral de Notre Dame? Parece saber de que estabas falando. Joder, muller, na excursión. Sí, da excursión. Seguro que te escribiu alguén, porque ti, como moito, sabes facer contas e destripar animais no laboratorio. Joder, este guión é así para darle un pouco máis romanticismo a aquella interpretación. Está ben escrito, muller. A ver, compañeros, logo quen vai entregar o premio ao mellor guión? Pois alguén que saiba de literatura, de teatro, de cine, de viaxes, de museos. Vea, non paras de falar de min, eu non sei que se pasa. Que non, Homo erectus, que falo dun intelectual de verdade. E de quen se trata? Pois ninguén sabe tanto diso como o profesor Cociña. Jesús, unhas palabras antes. Moitas gracias. E o premio ao mellor guión do Videoclip 2012 é para Tania Couso por O Fillo de Paz. Bueno, pois agradecer este premio a todos os que participaron nel, porque non é só o meu, e sobre todo unha persona que é a que ano tras ano inicia este proxecto en defensa e promoción da cultura galega e das nosas música, que é Suso, o noso profesor. Xa só faltan dos premios. Sí, pero son os máis importantes. Sí, é que toca ahora. O premio ha habido que mellor reflita as maravillas do noso concello. Entón será un documental sobre Moraludas. Eres moi amable, Pedro, pero refírese ás maravillas da paisaxe. Sí, da arquitectura, da flora e da fauna. Evidentemente. Serás tú, pero hoxe vas quedar sin cear, como sigas así, A verdade é que en Silleda hai moito que ver, moito que visitar. Sí, sobre todo en Cervaño. Sí, en Cervaña que solo ten autopista. Pero mira que eres ignorante, Pedriño. Non sabes que a nosa igrexa parroquial é a única no mundo inteiro. Será única porque só hai unha en Cervaña, muller. Se mirades os 22 vídeos que refliten as maravillas do noso concello, Digo, eu que mellor que sería, non? Bueno, eu non pensei que houvese tanto material audiovisual. Moito é bo, si lle de calidade. e quen pode entregar este premio? Pois alguén da Concellaría de Cultura, non vos parece? Por exemplo, o concelleiro da Torre. Un aplauso para Matías. Bueno, non é Matías,
vale, ben, tamén. Esteban, a ver se ganas agora, En primeiro lugar, desculpar a Matías que tivo que liscar e andar atrás dele. O premio especial Concello de Silleda para José Ramón Blanco Esteban. Esteban, vai subindo, Pois, moitas gracias ao xurado que colaboraron para estudarme no vídeo e a todo o segundo bachiller que sodes impresionantes. Esteban Razado. E xa só queda un premio, o premio gordo. O premio que le vamos agarrando toda a noite. Tranquila, vea que eu non te vou fazer esperar moito. Déxame en paz, home, que non falamos de ti. Falamos do premio ao mellor traballo. Do premio ao mellor videohit deste ano. Do premio da lotería do Colmeño. Este traballo está arrasando na das redes. Ten polo menos 50 visitas en YouTube. Serán 500 mundial. Pronto serán 5.000. Este ano foron 25 traballos presentados. Pero que traballos, donas e cabaleiros. Que calidade, que intensidade, que emotividade. Que cales, home, que cales. E quen pode entregar este super premio? Eu creo que ten que ser alguén moi importante. O delegado de segundo de bachiller de ciencias. Non, Pedro, dixen alguén importante. Entón está claro, terá que ser alguén importante de Silleda. Entón será a alcaldesa do noso concello. A primeira dama de Silleda, Paula Fernández. Creo que Paula non está. Visto que Paula non está, Suso é alguén moi importante para o noso instituto, así que entrega o premio. A ver, primeira dama. E o premio Videohit 2012 o mellor traballo é para Pedro Gil pola